Boas tardes, amigas e amigos. Con gratitude pola vosa presenza, iniciamos este acto cívico reivindicativo da figura da nosa poeta nacional Rosalía de Castro. Daremos lectura ao manifesto que por segundo ano facemos en todas as cidades e algunha vila da nosa nación e faremos posteriormente unha leitura de poemas e finalmente faremos unha ofrenda floral diante da nosa poeta e os compañeiros que tamén van a levar ramos de flores nos acompañarán. Manifesto no día de Rosalía de Castro. Amigas e amigos, estamos aquí unha vez máis en San Domingos de Bonaval para honrar a nosa poeta nacional Rosalía de Castro no aniversario do seu nacemento. Os actos no que hoxe a estamos a reivindicar en toda a nación, Compostela, Vigo, A Coruña, Lugo, Ferrol, Ourense, Pontevedra, Betanzos, queren dicir alto e claro que foi traída a Bonaval pola sociedade galega consciente naquel momento da necesidade e trascendencia de rememorar públicamente a Rosalía e hoxe visualizármonos no presente con ela, en ela, como pobo. Seguimos a ter a mesma vontade reivindicadora que a manifestada hai poucos meses aquí en Compostela, celebrando o aniversario do traslado do seu corpo material a San Domingos de Bonaval, recoñecido como o panteón de galegos ilustres nun acto cívico e reivindicativo como este de hoxe, alimentado pola personalidade e obra da poeta fundadora da literatura galega contemporánea. A mensaxe da nosa poeta nacional, a de reclamar a redención da patria galega, segue a estar vixente, así como a súa obra, a que acrisola os valores de noso, a que asumiu a voz do seu pobo, voz que guiou permanentemente a súa obra e o seu pensamento. Neste acto cívico e reivindicativo de hoxe, queremos reafirmármonos máis unha vez como galegos e galegas conscientes e apelarmos con orgullo á súa figura para, asemade, apelarmos á actualidade dos nosos dereitos nacionais. Demandamos para San Domingos de Bonaval a permanencia do Panteón de Galegos Ilustres, pois ten a legitimidade da historia e o respecto da tradición como símbolo colectivo, ao tempo que reafirmamos como irrenunciável que sexa de titularidade pública e de uso laico e público para aqueles que a queiran honrar como unha das personalidades fundadoras da nosa nación. Denunciamos, asemade, a regresión na política de investimentos en todos os sectores da cultura por parte do Goberno da Xunta de Galiza, que está a destruir o construído nos últimos 30 anos por varias xeracións de creadoras e creadores e por toda a sociedade galega no seu conxunto. Estáse a destruir programática e estructuralmente, reiteramos, o xa creado e aínda mínimo tecido industrial na cultura galega canto á necesaria profesionalización na mesma, desaparecendo de facto a promoción da cultura de base que é, na realidade, a seiba nutricia de todo o tecido cultural galego, sendo este, de feito, quen crea, promove, demanda e goza da cultura de noso. Reafirmámonos no pronunciamiento público expresado reiteradamente nos dous últimos anos polo Consello Directivo da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega contra o novo estatus do galego no ensino, minorizado aínda máis e limitado na escola, ao negar a posibilidade de impartir en galego materias vinculadas a áreas e espazos de prestixio na sociedade actual como é a ciencia e a tecnoloxía. Apoiamos máis unha vez todo aquel profesorado que ten manifestado o seu compromiso para co mantemento da docencia nesta lingua, desde o convencemento da súa validez como ferramenta pedagóxica e da súa necesidade de uso curricular como procedimento de apoio á arredada normalización lingüística. E demandamos, finalmente, que a Consellería de Educación, máxima autoridade responsábel do proceso educativo da nosa infancia e mocedade, que ha converterse na madurez futura, recolla no calendario escolar oficial anual a data do 24 de febreiro como Día de Rosalía, co obxectivo de recuperar en os centros educativos para a práctica docente regular a organización de actividades conmemorativas sobre a vida, a obra e pensamento da nosa escritora, significativamente válidos onte como hoxe. A Asociación de Escritores en Lingua Galega en San Domingos de Bonaval o 24 de febreiro de 2011, Día de Rosalía. Tecín soia a miña tea, sembrei soia o meu naval, soia vou por leña ao monte, soia a veixo arder no lar. Nin na fonte nin no prado, así morra coa carrás, el non ha de virme a erguer, el xa non me pousará. Que tristeza, o vento soa, canta o grilo o seu compás, ferve o pote, mais meu caldo, soiña te hei de cear. Cala, rula, os teus arrulos ganas de morrer me dan. Cala, grilo, que si cantas, sinto negras oidas. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe en onde vai. Anduriña que pasache con el as ondas do mar. Anduriña, voa, voa, ven e dime en onde está. Cantos, bágoas, queixas, sospiros, seráns, romarías, paisaxes, devesas, pinares, soidades, ribeiras, costumes, todo aquelo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado, todo o que tuvo un eco, unha voz, un runxido por leve que fose, con tal que chegase a conmoverme, todo isto me atrevín a cantar neste humilde libro para dicir unha vez siquera, e anque sea torpemente, os que sin razón nin coñecemento algún nos despresan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias, cunha risa de mofa, que a decir verdade, por máis que esta sea dura, demostra a ignorancia máis crasa e a máis imperdoable inxustiza que pode facer unha provincia a outra provincia irmán, por probe que esta sea. Mais é aquí que o máis triste nesta cuestión é a falsedade con que fora daqui pintan así os fillos de Galicia como a Galicia mesma, a quen generalmente xuzgan o máis despreciable e feio da España, cando acaso sea o máis hermoso e digno de alabanza. Cantares gallegos, prólogo. Dor alleo non é meu dor. Uns magoan querendo consolare, outros o dedo afincan na chaga, mais o peor de todos é o traidore que repite o ferirnos. Todo pasa. E a conciencia tranquila déixanos tan dichoso e tan sereno, entregados a unha dor que se non mata, fai da vida un inferno. Mais o trance lle chega, do mesmo que magoa, ser magoado. Di que eterno caldioso o seu penare, e pon no ceo ao lastimeiro laio, de follas novas. Ou miña parra de albariñas uvas, que a túa sombra me das. Ou ti, sabugo de froriñas brancas, que curas todo o mal. Ou ti, en fin, miña horta tan querida e meus verdes navals. Xa non vos deixo, que as angustias negras lonxe de min se irán. O verán chega crubíndovos de fruto, todos son ricos xa. Os paxariños ten gran nas campías, abrigo na follax. As noites son tranquilas e serenas, claro é sempre o lugar. Por entre as tellas entran os seus raios e hasta o meu leito van. E así durmo, alumado pola lámpara que os probes lle luz dá. Lámpara hermosa, eternamente hermosa, consolo dos mortals. Aqués que ten fama de honrados na vila roubaronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mantiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas, ao raso cas lebres dormín nas carpías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron, morreron, ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, murcharonme a vida, fixéronme un leito de toxos e silvas, e en tanto os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme os xuíces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios axudaime, berrei, berrei inda, tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. En destonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pillei a fouciña, rondei pa ese niño, ni as ervas sentían, e a lúa escondíase, e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as mans estendidas, dun golpe, dun soio, deixeinos sen vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces, cumpreuse a xusticia, eu neles e as leixes na man que os ferira. Para a miña avoa. De Vague das Follas Novas. Silencio. A man nerviosa e palpitante o seo, as niebras nos meus ollos condensadas, con un mundo de dudas nos sentidos e un mundo de tormentos nas entrañas, sentindo como loitan en sin igual batalla inmortales desellos que atormentan e rencores que matan, mollo na propia sangre a dura pruma, rompendo a vena hinchada. E escribo, escribo, para que volvede ao máis fondo da alma tempestosas imaxes e de amorar cas mortas relembranzas, que a man temblorosa no papel só escriba palabras e palabras e palabras. Da idea, a forma inmaculada e pura, donde quedou velada. De Follas Novas, un fragmento do poema Pra Habana. Vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Vendéronlle o carro e as leiras que tiña. Deixárono soio coa roupa vestida. María, eu sou mozo, pedir non me é dado, eu vou polo mundo para ver de ganado. Galiza está probe e a Habana me vou. Adeus, adeus prendas do meu corazón. Cantarte ei, Galicia, teus doces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte ei, Galicia, na lingua galega, consolo das males, alivio das penas. Mimosa, suave, sentida, queixosa, encanta si ríe, conmove si chora. Calela ningunha tan doce que cante soidades amargas, sospiros amantes. Misterios da tarde, murmullos da noite, cantarte ei, Galicia, na beira das fontes. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lingua que falo. Que así mo mandaron, que así mo dixeron. Xa canto, meniñas, coidá que comenzo. Con doce alegría, con brando compás, ao pé das fontiñas que veñen e van. Dios santo premita que aquestes cantares de alivio vos sirvan nos vosos pesares. De amable consolo, de suave contento, cal fartan de dichas cumpridos deseos. De noite, de día, na aurora, na serra, oiresme cantando por montes e veigas. Quen queira me chame, quen queira me obrigue, cantar cantareille de noite e de día, por darlle contento, por darlle consolo, trocando en sorrisas queixiñas e choros. Buscaime, rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre as robres, buscaime entre os millos, nas portas dos ricos, nas portas dos pobres, que aquestes cantares a todos responden, a todos, que a Virxe axuda pedín, porque vos console no voso sufrir. Nos vosos tormentos, nos vosos pesares, coidá que comenzo, meniñas, Dios diante.